Cocío da zoadeira, convoco os espíritos, convoco os nosos devanceiros. O problema foi escoller na súa obra, escoller uns poucos textos que traervos hoxe á noite aquí e espero ter acertado. O poeta é un cazador alucinado. Atrapa a verba, atrapa a bolboreta, que se queima en faíscas de contado, atrapa mesmo un soño de poeta. É o cazador poeta nese instante en que só mollo e ráfega un latexo que calla o sangue en río fulgurante, como se for un lóstrego axexo. E sai o cazador e a súa sombra, sai o poeta e a súa encarnadura, que é como a quen do seixo a luz escombra por ver da selva toda a fermosura. O máis duro que me dixo a min Avilés aqueles días, cando xa estábamos no final, foi: "Lino, hai que coller a lanza porque isto non hai que no remedie. Cada un que colla a lanza que queira". Non podo indicar cal era a súa intención porque son unhas palabras enigmáticas, non? É unha persoa que forma parte da paisaxe desta cidade, como todos sabemos, non? A min tenme contado anécdotas verdadeiramente prodixiosas que podería novelar o amigo Xavier do Campo daqueles anos pobres, anos 50, compartidos con tantas persoas, non? Abismal de beber todas as cráteres do mundo. De onde vai sair a tua voz de capitán antigo, bruando como a un temporal oceánico? Ou acaso o balbordo das caballeiras silúricas onde zunía o teu corno de ouro? Estou inerme debaixo da besta apocalíptica torcéndolle os testículos. Son o profeta enfurecido que non pode entender a túa morte. A túa morte. A túa morte. Quen vai coidar agora dos soños na fronteira da patria? Oh, guardián terrible, argonauta, vello titiriteiro conmovido, esta noite tuvo o viño máis acedo. Esta noite cago leguas profundas de memoria para camiñar contigo novamente. Agardo vixiante nas illas máis remotas a túa fragata, a túa nave inconsútil. Asisto cun ferro atravesado nas virillas o enterro da miña mocidade. E escoito a treboada universal cando derruban a pirámide e os cabalos das batallas pisan aquel outrado sonoso tempo onde a túa grande man de mariñeiro crepuscular prendía os astros. Asoballado por única vez, cun lobo famento nas arterias, atravesas un país xiado e cantas con voz rouca nos subterráneos boreais o teu amor. E un milleiro de defuntos apodrecidos pola ira cóbense entón de rosas e lembran o fulgor da súa terra. Se non fora tan lonxe, con que ardentía de compañeiro de catástrofe tiña de calafatear os teus osos, coutando con barro elemental esa longa ferida que un deus en pálpebras furou na túa illarga. Era a derradeira esperanza do mundo. Pastor de naves, cun corazón multicolor de trirreme fenicia, amaba a rarrota fundamental dos exploradores celestes. E íntimamente andabas polos tellados, vestido de astronauta galego. Meu amigo sobrenatural, hoxe desexo tanto como Ulises atopar unha barca que me leve ás costas de Galicia. Son prisioneiro dunha forza extraña. Navegamos a cegas por ríos diferentes e o noso canto retumba nos confíns da saudade. Os dous loitamos con yatagáns de aceiro contra o tempo. O teu, xa tan preciso, o meu tan vago, fuxidío, que me acoitela en todos os recantos. E esa dor, que non verte, meu amigo. Titúlase Alicatoria e leva un pé que di así: A Pepa de Pastora, miña avoa, que me ensinou a se montar, a penetrar os misterios da terra. Avoa, imos atados a unha hora escura, a hora H en arrepío lento. Atopado na estepa de Irkutsk ou nos oiteiros de Connecticut, soterrado no xaspe de vila de Kaifún, un home gris cun número nas costas empreña megatóns maquinalmente, con furor corréndolle no sangue dun cento de bisontes espantados. E ti sigues en pé, vertical como a esperanza, co peso xa carnal do legón entre o peso dos teus 80 anos. Pulas aínda o cobre do teu músculo para abrir canles de amor con que regar o millo. E o teu seo ben pode amamantar a raza. Gardas humildemente o instante máis puro. Nin Deus acaso fose máis puro nese intre. E bicas anegada o trigo da semente, a leve da fragancia da terra prometida, e ha de medrar en cada espiga a boa, o pan que Xesucristo partirá no futuro. Cando fundaron a cidade de Santiago de Cali, no ano de 1536, Benalcázar entraba de cabalo do vento, Noralba estaba no ar, era miúdo corazón da brisa, a foula translucente do río Lirio, a flor do lirolai. Encontrámonos séculos despois na beira do amor. Os seus ollos tiñan esa antiga dozura e o bronce quente da súa pel deixábame ebrio como un deus. As calimas tecían a muller de lava de volcán e carabeis. Noralba era algo así, un elixir no medio da agonía, unha música que entraba pola raíz do sangue e invadía o extenso territorio da alma. Era leda, terrena, de barro humano como unha casa chea de paxaros ou o bosque da infancia onde se quer perder. Necesitaba tanto de caricia. Unha vez, entre a cana do azucre fixemos o amor. Voaban unhas bolboretas fantásticas inmensas como anxos e os seus peitos tan xustos que collían na man deixáronme ese oco permanente. O astro escuro concéntrase en sí mesmo, garda o pulo Do seu miúdo corazón dormindo. Loita, preso no afán de florescer orballos. O xerme e o casulo, a flor sumisa que está a criar o pan e a primavera. Todo vive no colo da naviña, todo vive. O verde borborete que levanta o centeo, a canción da restreba e a fartura de ter a arca do feixó comprida, a casa acesa e o paspallás cantando. Collo o grao da semente, esa tenrura na que sostén as traves o universo. En tan mínima urna namorada. Antón, que tivo un destino desafortunado, morreu con 57 anos en plenitude vital e literaria, era un home entrañable, era xeneroso, era bo, acaba de lembralo Enrique Rabuñal, e era unha persoa comprometida fondamente co seu país. Agradecidísima a Miguel Mato polo convite, a Asociación Cultural Alexandre Bóveda, que fai un traballo cultural magnífico, sempre aí, sempre aí.